Con atraso e algún contratempo, pero o folión de carros de chantada saíu e conseguiu co seu espectáculo que o resto quedase nunha anécdota. Esto nunca se pode perder. Non puideron sair todos, pero este ano sorprendeu a calidade dos 11 carros participantes onde se escenifican os bellos oficios da vila. Teño que agradecer a todos os carroceiros porque este ano é un ano no que o nivel medio alto de 9 carros é excelente. Precedían o paso por primeira vez as fachas de Vilelo. Alá por fai 150 anos, máis ou menos, donde hai documentación, os primeiros folios de carros eran encabezados por fachós ou candiles. Tirados por xugadas de vacas ou bois, foron pasando pola rúa os carros entre as centos de persoas agolpadas a cada lado da rúa que seguiron entusiasmadas o espectáculo. É un espectáculo singular, dotado de unha serie de características moi singulares por tener os carros tirados con esa tracción animal. É, para algúns, un recordo do vivido. Por bellos tempos, que é un mallemillo, que é un collimillo. Aos carros, moitos réplicas ou reconstruídos grazas ao apoio da Deputación. Algo que se fai a través do Centro de Artesanía e Deseño en colaboración cos amigos do Folión de Carros de Chantada. E outros xigantes plataformas nas que os carroceiros traballan desde hai meses. Aproximadamente 15 metros, máis ou menos. 15 metros, sin querer exagerar, eu penso que máis. Estamos xa acabando este ano e xa estamos deseando que chegue o ano que ven. Empezamos a final de julio e principio de agosto a fazer a carroza. Non lles falta detalle no interior da estrutura. Durante todo o ano, os integrantes recollen apeiros e materiais antigos polas casas das aldeas chantadinas para facer máis realista a representación, como este televisor. Un maestro informático que amitou o tema a tope, bueno, puso unhas imágenes aí daquela época, é maravilloso. 18 persoas participaron nestoutra na que se levou á escena un parto dos de antes. A parteira que te coma. E trata de que unha muller vai parindo, despois pare na cociña, despois vai para a habitación, ali chaman a comadrona, ou chamaban, despois da comadrona vai secando o sudor e todo eso, hasta que pare. Cada vez hai máis novos collendo relevo desta tradición da que se descoñece a súa orixe. Demostra un pouco os oficios que se facían fai uns anos no mundo rural e que se trasladan agora aquí para que, sobre todo, a xente nova vexa o que se estaba facendo fai anos. Poucos chantadinos quedan que non formaran parte dela. É un sentimento, aseguran os máis veteráns, que se vai curtindo de xeración en xeración. José Manuel, con 25 anos de carroceiro ás súas costas, recomenda probalo. Deseo que aprobe solamente un ano, que penso que vai gustar. Que vai estirar polo que é, pola nosa costumbre que temos aquí en Chantada. Son o prato forte das patronais de Chantada e unha das festas etnográficas máis antigas e únicas de Galicia, declaradas desde o 2002 de interese turístico galego.